Hoxe visito terras compostelás. Aquí se atopa o corazón do reino de Galiza, con fin da cristiandade medieval, cidade que mudou non só a nosa historia, senón a de toda Europa. Neste lugar descubriuse nada menos que o sepulcro dun apóstolo. Unha realidade histórica das dimensións das peregrinacións a Santiago non pode responder simplemente a un achado casual. E se para algo é útil a historia, é para sortearmos da mellor maneira posible a sutil fronteira entre mito e realidade. Imos! Son Carlos Dixó, historiador e profesor de secundaria. Convídote a que percorras comigo o reino medieval de Galiza para coñeceres de primeira man algúns aspectos clave da súa historia. Nesta viaxe charlaremos con expertos en historia medieval e divulgadores. Coñeceremos castros e murallas, castelos e catedrais, bibliotecas e restos arqueolóxicos. Un percorrido que nos levará por todo o medievo e nos axudará a coñecer mellor a historia dos nosos devanceiros. Temos que coñecer o pasado para comprender o presente. Falemos da nosa historia. Falemos do reino de Galiza. Un dos eixos máis definitorios da configuración de Galiza nos últimos tempos é o fenómeno xacobeo, cuxas orixes podemos rastrear até o século IX. Que un achado relixioso de tal relevancia acontecese precisamente aquí e non en calquera outro lugar, obriga a pensar no contexto histórico, nas claves políticas que poidan explicar este feito. Quen está detrás de todo isto? Porque hai unha cousa que a xente deixadería, que o Novo Testamento nos informa de que Santiago foi executado en Xerusalén no ano 44, é dicir, ese é un dato que para a xente culta daquela altura é incontrovertible, non? O Novo Testamento non pode mentir, por decirlo dun xeito que entendamos, non? Entón, como explicar que 800 anos despois, ou casi 800 anos despois, ese corpo aparecera, ese corpo de alguén decapitado 800 anos antes en Xerusalén, apareza nun lugar tan distante como é o que hoxe en día é Compostela. Entón se elabora o relato da translatio, que é un relato típico de carácter xeográfico das vidas de santos, que conta como o corpo de Santiago, unha vez que foi martirizado, foi arroxado fora das murallas de Xerusalén, recollido piadosamente polos seus discípulos, que o levaron ata a costa, onde atoparon unha nave, di o texto Manu Domini Gubernante, guiada pola man de Deus, na que depositaron o corpo, e a nave foi, digamos que, máxicamente, sin timonel ninguén que a guiara, ata chegar a un punto de Galicia chamado Bisria, donde, unha vez que toca a costa galega, o corpo de Santiago xa é despedido polos aires para ir a parar no lugar no que a vontade divina quere no que repouse. E, bueno, máis alá do mito das luminarias, bla, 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 en tempos de Afonso II, o bispo Teodomiro identifica un sepulcro no que hoxe é Compostela, identifica como o sepulcro do apóstolo Santiago. E de seguido, polo poder de Deus e os auxilios de Santiago, o navío dos sarracenos comezou a correr perigo no medio dunha tempestade, e o dos cristiáns, baixo a divina guía de Santiago, chegou ao porto. E Frixiono visitou o sepulcro do Señor, e nese mesmo ano acudeu a Santiago de Galicia. Aproximadamente 100 anos antes do achado do Sartejo de Santiago, o Islam estendeuse pola península e un goberno musulmán establecido en Córdoba sustituíu o poder existente. No entanto, non toda a península ibérica se relacionou do mesmo xeito coas estruturas políticas de Al-Ándalus. O termo inventio, que en latín pode significar tanto invención como descubrimento, é tal vez o máis apropiado para entendermos este suceso histórico no seu contexto. Non é contraditorio para a mentalidade medieval acreditar sinceramente nun asunto de fe e traballar para que a relixión sirva de apoio a un poder político determinado. A descuberta fíxose nunha necrópole de época antiga, que con certeza debeu ter certa relevancia. Mais por que decidiron dar veracidade a que ali estaba Santiago? Saberemos algún día quen está enterrado baixo a catedral? Realmente quen está? Alguén que xerou ou que para quen se construiu unha tumba o suficientemente significativa para que fora interpretable como tumba dun apóstolo. Vamos a deixalo así. Ás veces pregúntome, realmente importa? Creo que non importa quen está enterrado,
en Santiago. Dentro dun contexto que o da tensión, competencia e incluso nun momento determinado de guerra aberta que pode haber, guerra aberta entre os dous poderes hexemónicos que nese momento hai en Occidente, no occidente de Europa. Por unha parte, o Imperio Carolingio, nacente nese momento, aínda vive Carlomagno, o Imperio Carolingio, o Imperio Franco, e por outra parte, o Emirato e despois Califato Cordobés. Hai unha tensión entre ambos mundos e Galicia móvese no medio. Nunha estrategia brillante, sobre todo Afonso II, o rei decide que efectivamente o que está aquí é o apóstolo e que vai basear parte da súa fortaleza na vinculación co outro gran poder do momento, que é a Igrexa, e utilizar un pouco este factor religioso como legitimador e como apoio para a súa campaña, para a súa idea política. Si o resto do ámbito cristián recoñece que en esa parte, en ese curruncho do noroeste da Península Ibérica, había un apóstolo, nada máis e nada menos que un dos seguidores de Cristo, dos primeiros discípulos de Cristo, estaba aquí enterrado, eso iba a darlle todo o apoio da Igrexa. E iso era moito decir. E, polo tanto, en Galicia, o fenómeno xacobeo implica a ruptura coa Igrexa que había en Al-Ándalus, coa Igrexa cristián, católica, que había en Al-Ándalus, que era a Igrexa de Toledo, a ruptura e a creación dunha Igrexa propia ao redor de Santiago. Xa é unha cuestión, ás veces, de fe. Como historiador, interesanos os fenómenos. Sería interesante saber e comprobar se efectivamente se poden dar as circunstancias de que efectivamente se corresponda co apóstolo. Sería interesante. A arqueoloxía ten feito aportes e ao mellor a investigación no futuro poderá avanzar. Pero, como sigo dicindo, cando queremos estudiar a Galicia medieval, o que nos interesa é ver os efectos e a significación da inventio, máis que saber quen está aí debaixo deses restos. Non é posible saber por que aparece exactamente aquí o apóstolo, porque os grandes acontecementos da historia acostuman ter sempre unha explicación complexa e até un halo de misterio. Mais alá da fe que os protagonistas da inventio profesasen, hai que ter en conta tamén a vontade de construir un proxecto político cristián no noroeste peninsular, conectado con Europa. O experimento terá éxito e un longo percorrido. E aquela ruta que inaugurou hai séculos un rei, aínda hoxe é escollida por milleiros de persoas para chegar a Galiza.